A partir de ahora, ustedes van a comprobar simultáneamente para todos aquellos que estén ahí la coa resaca de Champions de antes, quiere decir a vez. Vais a dar cuenta a vez de varias cosas. Esto xa de por sí as mulleres son capaces de facelo en general. Os homes, prestad un poquinho máis de atención. Ben, pois seredes capaces de ver simultaneamente esta tarde o ben que tocan estes músicos, o ben vestidos que van e o blancas que teñen as pernas. Sí, vais a dar cuenta de eso porque a banda de música me levou 15 días para a campiña irlandesa para que me aprendera de memoria os títulos das cancións que van a interpretar hoxe. Non cheguei a facer de todo. Agora, o meu inglés agora mesmo é de primer nivel. Ben, estes 50 músicos e 30 máis que aparecerán por aí, xa veredes, nos van a falar esta tarde de guerras, de invasións de castelos encantados, de amor. Como non, que pode haber máis importante nesta vida que o amor? O amor e a arte son os que van a cambiar este mundo. Que hai máis importante que o amor? Aparte da final da Champions de onte, vale. Pero aparte de eso, que hai máis importante que o amor? As eleccións de hoxe? O amor é o máis importante. Estes 50 músicos nos falarán de eso. Cos seus instrumentos. De amor, de lendas. A lenda do lago Ness. The Loch Ness Legend. Gracias. Se nota, ¿eh? 15 días de curso intensivo en la campiña irlandesa. Yes, I do. Falarán de eso, nos falarán tamén da alegría, da pasión, da primeira zarzuela galega. E tamén, para rematar, nos falarán dunha nana. Unha nana para os máis cativos. Me van a sacar unha foto. Que salgan os pomponas, eh? Ben, agora tamén me pode decir un secreto, unhas claves básicas para interpretar ben este concerto. Agora que non está o director. Ben, os primeiros dous temas son temas, digamos, largos, non. Son temas que teñen no medio tres cancións. As cancións se chaman movementos. Non hai que moverse, xa se moven eles, cos instrumentos. Pero eses movementos, entre que acaba un e empeza outro, pode haber un silencio. Aí non se aplaude. Porque senón, ao final, o director este que tenga a varita así, que eu non sei se entenderá algo do que digo a varita. Non sei, pero bueno, é que está de espaldas o director. Non aplaudades, aplaudades ao final. Ao final da canción, vale? Se non se vos aviso eu. Tamén, se a xente moi traxan a aplaudir, que aplauda, eh? Sin problema. Tampouco esperes por min, porque igual eu me retraso ali tomando un pincho ou algo e chego tarde. Así, ves? Aplaudides, punto. Ese movimento. Ben, sin máis. Gracias. Vamos a presentar aos músicos de unha banda de folk, músicos invitados, que son Daniel Ribeiro Hermo, toca o Bodran, un aplauso para él. Jacobo García González, o chelo. José Manuel López Cosele, a flauta de pico e gaita. Héctor Varela González, o violín. Nacho González, a zampoña. E Pablo Nogueira, a percusión tradicional. Ademais, colaborarán con nos as agrupacións Paradando do Grove, Xironsa de Corbillón e a Diñadoira de Sanxenxo. E todo isto, aderezado e compactado polo gran maestro, o director Rafael Torres Míguez. E agora, presentevos a primeira canción. Recordade, tres movimentos, se aplaudo final. Chámase Suite on Celtic Folk Songs. É unha suite para banda de vento e consta de tres veces melodías irlandesas. A primeira de marzo é unha marcha tradicional irlandesa. A seguinte un tema fermoso e nostálgico titulado Yellow Village Gate. E a terceira e última chámase Reel. É un baile típico irlandés de un ritmo bastante rápido. Este espectáculo chámase Voltando as nosas raíces. E con ese nombre, estes 50 músicos nos levarán aí.
a nosas raíces, de onde mana, de onde mama a nosa cultura, a nosa música, as raíces da nosa música, a nosa cultura en xeral, emana dos celtas, mamamos a diario desa cultura. Cultura con pasión, chea de gaitas, chea de tambores. Cultura tamén, chea de pasión e de amor. De pasión e de amor pola música. De pasión e de amor pola música.